Trémola Teatro levantará o pano do outono teatral de Outes coa posta en escena de Que animaliño é. Será a primeira das 17 obras que integran o cartel. Despois teremos outras obras como Rapto da Befana, Carapuchiña Vermella, Ninja ou Cachopo Máxicos alá polo decembro, a piques do Nadal, e tamén a nena que vivía nunha caixa de mistos, de Caramuxo Teatro. Despois, como público para obras como para público juvenil e de maiores, temos dende compañías como Mofebefa, a Sarabela Teatro, a Producións Excéntricas, Mala Sombra, Inversa Teatro, Contraproducións, bueno, unha serie de Talía Teatro tamén, coa Morte Accidental dun anarquista, pezas que temos xa constatado a súa calidade como para poder traelas a Outes. As funcións desenvolveránse todos os sábados na Casa da Cultura agás durante o Nadal. Chegarán a súa fin o 2 de febreiro con Comedia Bífida, que será a primeira representación do novo grupo de teatro da Asociación Cultural Terra de Outes. Rematamos pechando esta 28 edición do Outono Teatral cunha representación de grupo amador que se fai por primeira vez en moitos anos cunha compañía de teatro, cun grupo de teatro local que desenvolve a Asociación Cívico-Cultural Terra de Outes. Por lo tanto, é algo tamén especial dentro desta edición que compre valorar e animar a que os veciños non só asistan ao teatro, mas tamén, se teñen interese, participen activamente del. As entradas son de balde e poderánse reservar na Casa da Cultura a partir do luns anterior a cada representación.